O campus do emprendemento e do saber de Noia chegará ata a vila destacados expertos que impartirán un total de 8 cursos entre os meses de xuño e setembro. A Fundación para o Desenvolvemento Humano e Social de Galicia, Fundesga, e o Concello de Noia organizan este evento en colaboración coas 3 universidades galegas e a Xunta de Galicia. Fundesga é unha fundación de interés público galego que ten 20 e tantos anos e que ten como fundación sin interés crematístico, e que ten de interés público galego declarado pola Xunta de Interés Público Galego e que ven a facer distintas actividades, entre elas promocionando precisamente este campus do emprendemento nunha vila de creadores. Dende a neurociencia ou a ciberseguridade ata o marisqueo ou a ruta Portus Apostoli abordaránse temas moi variados para dar cobertura aos preto de 1000 participantes que agardan formen parte desta iniciativa. Vais a falar desde deporte ata o Camiño de Santiago, como non podía ser de outra maneira, un lugar referenciado á ría de Noia, á ría da Estrela, como acaba de decir Agustín, envellecemento activo, saúde digital e seguridade, os 40 anos de autonomía. E alguén se pode preguntar, bueno, e que ten que ver todos estes temas uns cos outros? Pois eu vino desde o primeiro momento. O que teñen que ver a marxe de que están organizados pola mesma estrutura académica e pola mesma estrutura docente é que son todos temas de actualidade, temas que interesan de verdade á xente, non? Os cursos terán lugar en distintas instalacións do Concello de Noia, como Casino, Coliseo Noela ou a Confraría de Pescadores. Vamos a poder disfrutar desa actividade en distintas instalacións municipais e tamén instalacións da Cofradía de Noia, e creo que, dada a temática e dada a planificación e sabendo da tenacidade, da constancia de Agustín a hora de levar a cabo os seus proxectos, pois estamos convencidos de que vai a ser un éxito. Os interesados poden inscribirse na web da Fundación fundesga.com ou na Casa da Cultura de Noia. O primeiro dos cursos, que abordará o deporte e a saúde mental, dará comezo xa o 28 de xuño.